En Santiago de Compostela, aos galegos e galegas, ás plataformas de veciños e veciñas afectadas e a todo tipo de colectivos e entidades críticas co actual modelo depredador da enerxía eólica. Eólica, así? E así rodeamos hoxe o edificio da Xunta de Galicia, aquí en San Caetano, para manifestar a nosa repulsa aos 77 proxectos eólicos con declaración de impacto ambiental positiva, cuya aprobación podería ser este mesmo martes. E que buscamos con esta movilización? Queremos exixir ao Executivo galego que denegue as autorizacións das dúcias de macroparques eólicos aos que a Consellería de Medio Ambiente xa otorgou permiso ambiental o pasado mes de xaneiro. Este 77...